Hola. Hola.
Hola, hola. Caramba, qué gusto así, ¿eh? Bueno, buenos días a todos y a todas. Yo soy José Ramón Riobó, soy el alcalde de Culleredo, como muchos de vosotros y vosotras sabréis. Y para mí hoy es un placer y un honor poder estar acompañado de todos vosotros y de todas vosotras, alumnos y alumnas de los principales centros educativos de nuestro ayuntamiento. De verdad, de corazón, os doy mucho apoyo, mucho cariño y las gracias por todo ese trabajo que habéis realizado durante todos estos meses para poder, por supuesto, preparar un pleno que para mí es de los más importantes que se celebran a lo largo del año en este ayuntamiento, porque todas las aportaciones que traéis desde los diferentes centros educativos, la verdad es que nos sirven para reforzar a veces las deficiencias y conocer mejor las deficiencias que tenemos en el ayuntamiento, pero también porque las transmitís siempre de una forma tan natural, tan magnífica, que a cada uno de los que componemos el equipo de gobierno, pues siempre nos penetra mucho todo lo que nos decís. Así que esperamos, después de lo que se concluya en este pleno de hoy, pues poder atender a todas las demandas que traéis desde los centros educativos. Yo creo que a todos los 21 alcaldes y a los 20 concejales que lo acompañáis y concejalas, enhorabuena por haber sido los elegidos, porque para estar ahí pues hay que ser elegido. Y yo creo que las propuestas, por lo que yo he visto, pues son propuestas muy interesantes las que traéis desde los diferentes centros educativos. Así que enhorabuena. Yo creo que no va a haber ni distinción entre un centro ni entre otro, porque muchas de las propuestas, independientemente de que las apoyéis o no, pues seguramente pues sean del interés de todos y de todas. Pero aquí va a haber un protagonista especial, porque yo desde este momento, en el momento en el que lo presente a él, pues voy a dejar de ser el alcalde de Culleredo, porque el alcalde de Culleredo, y quiero que lo recibáis con un fortísimo aplauso, va a ser don Yago Martín Rodríguez del Colegio Isaac Díaz Pardo. Un fuerte aplauso para él. Enhorabuena. O primeiro, grazas, señor alcalde, por cederme a palabra e bos días a todos e todas, concelleiros, concelleiras, autoridades, mestres e, sobre todo, compañeiros e compañeiras. Hoxe non nos reunimos aquí só para sentar nestas cadeiras de madeira ou para falar por estes micrófonos. Estamos aquí porque temos voz, porque temos ideas e porque queremos a nosa vila tanto como aos maiores. Ou quizáis un pouquiño máis, porque a miramos cuns ollos cheos de esperanza e de cor. Ás veces, os maiores esquécense de mirar cara abaixo, á altura dos nosos ollos. Esquecen que un parque non é só herba e randeiras ou unha pista asfaltada, senón un reino de aventuras. Esquecen que unha rúa segura non é só unha cuestión de tráfico, senón a liberdade de poder ir á escola sen medo. Que a xestión de actividades non é só unha forma de pasatempo, senón unha oportunidade de achegarnos a novas experiencias e aventuras ás que en moitos casos doutro xeito non chegaríamos. Como nenos e nenas non queremos unha cidade perfecta, queremos unha cidade viva, unha cidade onde haxa máis espazos para xogar, na que coidemos o medio ambiente como se fose o noso xoguete favorito. Un lugar no que nos sintamos seguros e a salvo. Unha cidade na que ninguén se sinta só ou diferente, porque no patio da escola todos cabemos no mesmo equipo. Hoxe, neste pleno, imos propoñer solucións. Non vimos só pedir, vimos a comprometernos. Comprometémonos a ser cidadáns responsables e a reciclar, a respectar o que é de todos e a axudar aos compañeiros que o precisan. Pero tamén pedimos que se nos escoite en serio, non como se fose un xogo, senón como membros da sociedade que somos. Vimos aquí a expoñerlle as nosas ideas, os nosos pensamentos que coidamos e protexemos como tesouros dignos de respeto. Remato xa, lembrándolles a todos algo importante. As grandes cidades non se construen só con ladrillos e cemento, cos intereses particulares e empresariais. Tamén se construen cos soños dos nenos e nenas que algún día estarán aquí como adultos, representándonos a todos ou votando nas eleccións municipais.
Fagamos que hoxe, neste pleno, os nosos soños empecen a facerse realidade. Moitas grazas a todos e queda aberta a sesión. Imos comenzar a desenvolver este pleno infantil 2026. Pasamos a escoitar aos representantes do CEIP Vila de Rutis. O grupo político do Vila de Rutis trae a consideración deste pleno o seguinte asunto: instalación de xogos infantís adaptados nos parques máis transitados do municipio. Cando queiran, señores e señoras, concelleiros e concelleiras, explíquenos a súa proposta. O primeiro, grazas, señor Marín, por cedernos a palabra. Bos días, señores concelleiros e señoras concelleiras, veciños e veciñas de Culleredo. Como representantes do grupo político de sexto do Colexio CEIP Vila de Rutis, en nome propio de nosos compañeiros e compañeiras, pasamos a expoñer ante este pleno o seguinte. Propoñemos a instalación de xogos infantís adaptados nos parques máis transitados do municipio. O noso obxectivo é garantir que todos os nenos e nenas con algún tipo de discapacidade poidan xogar en igualdade de condicións, favorecendo a inclusión e a convivencia entre todos os rapaces e rapazas. E por este motivo buscamos o apoio de todos os membros deste pleno municipal e solicitamos que voten a favor a nosa proposta de instalar xogos adaptados nos parques máis transitados do municipio. Alguén quere engadir algo máis ao que expuxeron aquí os compañeiros e compañeiras do grupo político do Colexio Vila de Rutis? Ten a palabra o Colexio Isaac Díaz Pardo. Bos días. Esta proposta parecenos moi axeitada porque hai nenos e nenas que polas súas condicións físicas non poden aproveitar a maior parte dos xogos que están instalados. Pero xunto con isto, creemos que se debería arranxar outras partes dos parques como as pistas, que están moi deterioradas e utilizan a máis usuarios. Que opinión teñen os demais membros deste pleno infantil ao respecto deste tema? Se non hai nada máis que dicir, procederemos a continuación a votar a proposta deste centro escolar. Votos a favor de instalacións de xogos infantís adaptados nos parques máis transitados do municipio. Votos en contra. Abstencións. Señores e señoras, imos escoitar as intervencións dos representantes do grupo político do Colexio Ponte Pasaxe. Solicitan a consideración deste pleno para apoiar a seguinte proposta: conservación e mellora das rúas e beirarrúas do concello. Teñen a palabra. Poden proceder, señores e señoras. Grazas, señor alcalde, por cedernos a palabra. Bos días, señores concelleiros e señoras concelleiras, alumnos e alumnas dos colexios de Culleredo. Como representantes do grupo político de sexto de primaria do Colexio A Ponte Pasaxe, en nome propio e dos nosos compañeiros e compañeiras, pasamos a expoñer ante este pleno o seguinte. Por parte do noso grupo, cremos que neste concello deberíanse coidar máis as beirarrúas e as rúas, e tamén mirar pola súa conserva, porque consideramos que podería afectar positivamente a seguridade de toda a cidadanía, que, en definitiva, é o máis importante a ter en conta para que non sufra caídas perigosas, especialmente o colectivo a terceira idade, polas complicacións que se lle poden dar e evitar accidentes e averías nos coches que circulan polas rúas, e tamén así facer máis sinxela a conducción por estas mesmas. Podemos distinguir como exemplos
a urbanización da Cros, que dende a súa creación non tivo ningún tipo de mantenimento a gran escala, só pequenos arranxos. Tamén sinalar as beirarrúas Ersa e San Julio de Carricarte. En canto a rúas, sinalar tamén que nestas mesmas as losas do pavimento están todas levantadas. Eu, como representante da Ponte Pasaxe, gustaríame engadir e recalcar que precisamos alumeado. Por iso, é necesario poñer máis puntos de luz por todas as rúas, sobre todo en lugares onde haya máis escuridade, ademais de controlar o seu mantemento e non esperar a que empecen a fallar para comprobalas de vez en cando, pois é importante que estean arranxadas rapidamente. Incluso se buscades unha opción máis sostible, poderíos aumentar o número de placas solares que se recargan ao longo do día e alumean pola noite. Todo isto co propósito de sentirnos máis seguros e seguras pola noite e atendendo á especial vulnerabilidade das mulleres. E por este motivo buscamos o apoio de todos os membros deste Pleno Municipal Infantil e solicitamos que voten a favor da nosa proposta. Poñer máis luz en todas as rúas e, sobre todo, asegurar o seu mantemento, así como o arranxo das rúas e beirarrúas. Moitas grazas. Que opinión teñen os demais membros deste pleno infantil ao respecto deste tema? Ten a palabra o Colexio Isaac Díaz Pardo. Bos días, grazas pola vosa proposta. Cremos que coa ampliación das beirarrúas se perderían prazas de aparcamento e iso afectaría aos comerciantes e as persoas que viven na zona. No tocante a adaptar as beirarrúas para que os usuarios das cadeiras de rodas poidan circular sen dificultades é unha cuestión de pleno dereito. Todos os cidadáns debemos contar coas condicións arquitectónicas básicas para poder circular polas rúas como rampas de acceso axeitadas. Por iso, se están remodelando diferentes rúas do concello como a Nacional 550, en Vilaboa, para facelas máis axeitadas para acceso a toda a poboación. Con isto, queremos dicir que este tipo de reparacións se están xa realizando, por fases e entendementos que nos vindeiros anos as obras de acondicionamento se realizarán noutras rúas do concello. No tocante a reparar as estradas, entendemos que, dentro dos orzamentos do concello, aparecen gastos para solucionar problemas deste tipo. Sen embargo, deben recordar vostedes que non todas as estradas son de titularidade local. Tamén as hai provinciais, autonómicas e estatais, nas que os concellos non temos competencia. Alguén quere engadir algo máis? Bueno, pois, se non hai nada máis que dicir, procederemos a continuación a votar. Votos a favor da proposta de conservación e mellora das rúas e beirarrúas do concello. Votos en contra? Abstencións? Houberon 11 votos a favor, 0 en contra e 8 abstencións. O seguinte punto é: señores e señores, imos escoitar a intervención dos representantes do grupo político do Colexio de Tarrío. Solicitan a consideración deste pleno para apoiar a seguinte proposta: arranxos en paradas de autobús, colectores de lixo, iluminación, paso de peóns. Poden proceder, señores e señoras. Bos días, señor alcalde infantil. Hoxe estamos aquí para comentarlle algunhas deficiencias nas paradas de bus do transporte escolar. Estes problemas son tanto peligrosos como molestos. Citamos a continuación algúns exemplos. En Sueiro non hai beirarrúas nen resgardo e, por esta razón, pode haber risco de atropelamento. Na Marquesina do Toxo Bravo hai contedores que estorban a circulación de vehículos e persoas. Non hai pasos de cebra, polo que cruzar é máis perigoso. Por exemplo, na parada do Bar Centro ou a parada de Orro. Na Marquesiña de Hombre non hai asentos.
En Liñares 2, Pista a Brexa e en Fontemaior, o cristal da parada está en mal estado ou simplemente non está. E isto pode ser unha molestia, porque os nenos non están resgardados. Na parada de Juan Carlos I e no cruce de San Cosme simplemente non hai marquesiña. A parada está próxima á estrada, e isto pode ser outro risco de accidente. E por último, en Ermida Peiro de Abaixo, a parada está en mal estado. Por lo tanto, propoñemos que se inicien actuacións necesarias para o arranxo destas deficiencias. O alumnado de Culleredo debe ter un servizo de transporte digno. Que opinión teñen os demais de membros deste pleno infantil ao respecto deste tema? Ten a palabra o Colexio Isaac Díaz Pardo. Bos días, esta proposta é moi interesante. Sen embargo, os colectores de lixo estánse xa cambiando dentro da contorna do Consorcio das Mariñas. Xa se cambiaron en moitos lugares, incluso en algún deles se instalaron colectores con tarxetas para así recoller materia orgánica, coa fin de obter compost. Entendemos que nas zonas ás que non chegaron farano próximamente. En canto ás paradas de autobús, comprendemos que ás veces son moi pequenas e que están deterioradas polo mal uso que se fai delas. Con respecto á iluminación, recordámolles que houbo propostas deste tipo en plenos infantís previos, pero o Concello nunca levou a cabo estas propostas presentadas. Creemos que os pasos de peóns na zona urbana son suficientes e no ámbito rural pensamos que o volumen de tráfico non é tan alto como para que se necesite instalar máis. Sí, pensamos que na contorna do seu centro conviría poñer algún outro para que ao alumnado poida sair e entrar mantendo os mellores niveis de seguridade. Quen quere dicir algo máis? Se non hai nada máis que dicir, procederemos a continuación a votar. Votos a favor, arranxos en paradas de autobús, colectores de lixo, iluminacións e pasos de peóns. Votos en contra. Abstencións. Han tenido 12 a favor, 0 en contra e 9 abstencións. Señores e señoras, imos escoitar a intervención dos representantes do grupo político do Colexio Isaac Díaz Pardo. Solicitan a consideración deste pleno para apoiar a seguinte proposta: xestionar actividades ao aire libre na fin de semana para todas as idades. Poden proceder, señores e señoras. Grazas, señor alcalde, por cedernos a palabra. Bos días, señores concelleiros e señoras concelleiras, veciños e veciñas de Culleredo. Como representantes do grupo político de sexto do Colexio Isaac Díaz Pardo, en nome propio e dos nosos compañeros e compañeiras, pasamos a expoñer ante este pleno a seguinte proposta: xestionar actividades ao aire libre na fin de semana para todas as idades. Vivimos nunha sociedade na que todo se move moi rápido. A improvisación, as carreiras e as listas de cousas pendentes medran mentres o tempo nos escapa. Durante a semana, as rúas do Concello son un fervedoiro de xente que ven e vai a actividades e traballo. E nós, os rapaces e rapazas, tamén percebimos ese apuro. Por iso, tomamos un tempo de reflexión e pensamos que promover actividades deportivas e lúdicas durante a fin de semana podería axudar a liberar tensións acumuladas durante a semana, a favorecer a relación entre xeracións, a axudar a reforzar as relacións sociais e a mellorar a saúde dos veciños e veciñas. Culleredo é un concello con moitas posibilidades para realizar actividades ao aire libre, tanto náuticas como en terra firme, dado que contamos con acceso á ría e cunha ampla zona de recreo a carón desta. Pensamos que se podería aproveitar mellor esta zona nos momentos nos que o tempo permita, organizando actividades diferentes, adaptadas a cada idade ou incluso mesturando xeracións.
Cremos que a ría está moi desaproveitada, xa que non contamos con ningún tipo de actividade náutica. A nosa proposta incluiría acondicionar a zona da pequena lagoa, que ten unha rampa de madeira, para aproveitala como zona de actividades náuticas de iniciación, por exemplo, o kayak. Trataríase de xestionar esa zona como unha das ofertas de actividades do Concello con monitores. Tería unha inversión inicial para material náutico e unha caseta onde gardalo. Do mesmo xeito, case enfrente desta zona, preto da tirolina, hai outro acceso á ría que podería usar persoas experimentadas, accedendo mediante o alugueiro do material, similar ao que se usaba coas bicicletas. Tamén creemos que se podería promover actividades de iniciación ao skate na zoa situada xusto a carón da lagoa. Outra das opcións sería realizar actividades físicas no parque adaptadas a todas as idades, como marchas a pé polo paseo ou facer máis rutas en bicicleta, patíns, clases colectivas de acondicionamento físico similares aos do verán, etc. Nos momentos no que o tempo non sexa apto para estar ao aire libre, poderíanse organizar torneos de xadrez, xogos de mesa, etc., para promover as interaccións sociais. Os rapaces, rapazas, mozos e mozas necesitamos un lugar no que poder facer quedadas nas fins de semana como opcións de ocio, porque non todos xogamos ao fútbol, baloncesto ou balonmán. Precisamos unha oferta real, non promesas. Entendemos que o Concello se esforza en presentar algunhas actividades culturais e lúdicas, pero non son suficientes para a cantidade de habitantes que ten. Sabemos que moitas persoas aproveitan os fins de semana para visitar a familia. Sen embargo, queda moita xente no Concello para que estes plans son unha gran oportunidade de relacionarse con outras persoas, coa fin de que todos teñan opcións de ocio na fin de semana. Estas propostas xestionaríanse dende a páxina web do Concello. As ofertas publicaríanse semanalmente cun prazo de 2 ou 3 días para apuntarse. Se alguén anula a reserva 2 veces seguidas, non podería optar a elas a seguinte semana. Agradecemos a atención prestada e desexamos que a nosa proposta sexa valorada e considerada para adoptar unha solución que nos afecta a todos e a todas. Moitas grazas. Alguén quere engadir algo máis ao respecto deste tema? Ten a palabra o Colexio Vila de Rutis. Gracias, señor Marín, por cederme a palabra. Se non me equivoco, ao largo do ano se hacen certas actividades como o kayak en a ría do Burgo. Eso é todo. Alguén quere engadir algo máis? Se non hai nada máis que dicir, procederemos a continuación a votar. Votos a favor de xestionar actividades ao aire libre na fin de semana para todas as idades. Votos en contra? Abstencións? Ben, señores e señoras, concelleiras, concelleiros, señores e señoras do público, chegado a este punto, facemos un descanso de 5 minutos.
Toma, Gabo. Hola, hola, hola. Bueno, vamos a continuar co pleno. A verdade é que o levamos maravillosamente ben todo. Temos un alcalde extraordinario que coordina perfectamente todas as intervencións. Se vos plantexaba algunha dúbida antes, que é importante que a recollamos, e é que algún dos grupos pois pensaba ou daba xa por feito que polo mero feito de presentar a moción, pois que xa o voto era favorable. Pero nas corporacións municipais, a veces, nos propios concelleiros e concelleiras, temos despistes dese tipo, sobre todo se suelen dar máis en Madrid ou en Santiago, na Xunta de Galicia ou no Goberno Central, donde teñen que apretar un botonciño pois, para proceder ás votacións. O iredes vendo e seguramente en algún momento sucede. Pero nos plenos das corporacións municipais, quenes defenden a moción tamén teñen esa posibilidade ou esa situación de ter que votar a favor da súa moción. Ou incluso, bueno, danse os casos estranos de que hai discrepancias entre os propios concelleiros do mismo grupo, en este caso do mismo colexio, e algúns poderían votar a favor ou poderían votar en contra. Cando o grupo que presenta a moción non manifesta o seu voto, ou dicir, nin a favor nin en contra, se ten como unha abstención. De acordo? Entonces, se nos plantexaba, nese percorrido que fixen para felicitarvos polo ben que o fixechedes nesta primeira parte do pleno, algunha dúbida nese sentido, de que pensabades que polo mero feito de presentar a moción, pois que xa está, o vosso colexio xa votaba favorablemente. Pero sempre hai que manifestar a vontade do voto, pois neste caso levantando a man, e en algunhas outras situacións, como na Diputación Provincial, no Parlamento Galego, ou no Congreso dos Diputados, ou no propio Senado, pois hai unhas botoneiras onde o verde significa voto a favor, o laranxa significa abstención e o vermello significa voto en contra. Porque como algún día seredes parlamentarios tamén, pois que saibades como vai o mecanismo neses lugares, donde aquí tamén, dentro de pouco, implantaremos ese sistema de votación onde haberá que apretar un botonciño para manifestar o voto. E tamén as persoas que neste momento nos están vendo a través do canal de YouTube do Concello de Culleredo, porque este pleno está sendo retransmitido en directo para que as familias vosas o poidan ver, e se non o poideran ver en directo, pois que poidades ver despois cando cheguedes aos vosos fogares, pois se vería na pantalla reflexado o número de votos de cada proposta. Creo que foron propostas interesantísimas e me vou a reservar, se me permitides, para o final facer algúns comentarios moi positivos acerca do que acabades de aportar. Pero vamos a continuar con o noso alcalde, con Iago, que ten moito que dicirnos todavía. Moitas gracias. A primeira proposta, cuxo enunciado é xestionar actividades ao aire libre na fin de semana para todas as idades do colexio Isaac Díaz Pardo, foi a máis votada con 14 votos a favor. A segunda, cuxo enunciado é
instalacións de xogos infantís adaptados nos parques máis transitados do municipio do Colexio Vila de Rutis obtivo 13 votos a favor, quedando como segundo. A terceira máis votada polos membros deste pleno é a proposta de arranxos en paradas de autobús, contenedores de lixo, iluminacións e pasos de peóns do Colexio Tarrío, con 12 votos a favor. A cuarta máis considerada polos membros deste pleno é a proposta de conservación e mellora das rúas e beirarrúas do Concello do Colexio Ponte Pasaxe, con 11 votos a favor. O sea que todas saen adiante. A continuación, procederemos co último punto da orde do día. Rogos e preguntas. Señores e señoras, concelleiros e concelleiras, o noso mandato está a piques de rematar, polo que os rogos e preguntas que os grupos políticos teñan previsto facer deben dirixilas ao señor alcalde, don Xosé Ramón Riobó. Grupo político do Colexio de Vila de Rutis, expoña o seu rogo ou preguntas, por favor. Solicitamos ao señor Marín que se leve a cabo a ampliación do aparcadoiro do centro médico situado na avenida do Portazgo, co fin de mellorar o acceso e facilitar o estacemento ás persoas usuarias deste servizo. Señor Marín, cal é o orzamento do Concello destinado a levar a cabo este tipo de propostas e melloras no municipio? Me di aquí don Xosé Ramón Riobó que vai contestar el. Me nombrou asesor do alcalde, entonces vou a contestar eu, vale? Bueno, o aparcamento do Centro de Saúde do Portazgo, que é o que creo que preguntades, nestes momentos o que se fixo por parte da Policía Local e da Concellería de Obras e Servicios é facer na zona central do aparcamento unha zona azul de aparcamento gratuito, pero limitado no tempo. Creo que está en torno aos 50 minutos aproximadamente. O que si temos que ter sempre a precaución nesas zonas azuis, que son de carácter gratuito, o poñer ahora nun papeliño e cun bolígrafo a hora de chegada de aparcamento, para que a Policía Local, cando vai a facer esas revisións, esa saiba a hora de estacionamento. É certo que tratándose dun lugar tan sensible como un centro de saúde, a Policía Local sempre dá un pequeno marxe de tempo, se nos pasamos dese tempo que está marcado, porque é comprensible que podamos estar atendendo a un familiar que ten unha doenza ou ir a buscar unhas receitas e ás veces nos retrasamos un pouquiño máis do común. E si é certo que esta medida que se adoptou no Centro de Saúde do Portazgo está a dar moi bons resultados, porque había moitísimas persoas da contorna que aparcaban aí constantemente o seu vehículo e que por diferentes situacións non o movían, e o ter esa zona azul onde hai que mover os coches cada hora aproximadamente, hai moitos doentes, moitos veciños e veciñas do Concello de Culleredo que van ao Centro de Saúde do Portadego e que teñen esa posibilidade de aparcar aí a carón do Centro de Saúde. E tamén o que lle solicitamos á Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia é a que ten a competencia en materia sanitaria na nosa comunidade autónoma galega, o edificio do Centro de Saúde é de titularidade da Xunta de Galicia e outros terreos eran anteriormente do Concello de Culleredo e os cedeu para que poderan facer ese centro de saúde. Ten unha parcela hacia a parte de atrás, onde todavía se pode facer un aparcamento máis grande, e o que queríamos era que a propia Xunta de Galicia fixera un aparcamento aí para que os médicos e o persoal do centro de saúde, enfermeiras, enfermeiros, persoal administrativo, as persoas que collen o teléfono, que poidan ter un lugar onde aparcar dentro do que é a parcela do propio centro de saúde. E iso, atendendo a vosa petición, sin lugar a dúbidas, atendería a esa demanda de facilitar que nesa contorna houbera máis aparcamentos. E o orzamento que se destina a unha intervención dese tipo, a infraestructura xa está feita, é dicir, o aparcamento xa está feito, creo que costou en torno aos 400.000 euros acondicionar ese aparcamento, e, ahora do que se trata é de ter os cartos suficientes para poder repoñer sinais, para pintar de azul as zonas das plazas, e iso,
aproximadamente pois contar con 5.000 euros, 6.000 euros ou menos incluso, pois podería ser máis que suficiente. E para acometer esa obra que llevamos a solicitar á Xunta de Galicia de facer un aparcadoiro dentro da súa parcela, pois probablemente tamén estemos en torno aos 150, 200.000 euros de orzamento para poder acometer esa obra. Moitísimas gracias. Grupo político do Colexio Ponte Pasaxe. Expoñan o seu rogo ou pregunta, por favor. Señor alcalde de Culleredo, os nenos e nenas de sexto de primaria do Colexio CPR Plurilingüe a Ponte Pasaxe queremos facerlle chegar este rogo. Consideramos que é fundamental contar con espazos de lecer axeitados onde poidamos xogar, facer deporte e compartir tempo cos nosos amigos e amigas, fomentando así unha vida máis sá e activa. Por iso, solicitámoslle que a decente mellore e manteña o skatepark do Paseo Marítimo, para que sexa un lugar seguro, cuidado e agradable para todos os rapaces e rapazas de Culleredo. Ademais, propoñemos que, se é posible, se cubra unha parte para poder utilizalo tamén nos días de mal tempo, que son frecuentes na nosa contorna. Creemos que dispoñer de instalacións adecuadas para o ocio é moito mellor que pasar tanto tempo diante das pantallas, xa que favorece a nosa saúde, o exercicio físico e a convivencia. Agardamos que teña en conta o noso rogo. Tamén queremos falar dun tema que nos preocupa moito, a seguridade nos accesos ao noso colexio. Cada día, a entrada e a saída do centro, vemos como moitos coches circulan a gran velocidade. Ademais, en moitas ocasións, non se respectan os ceda ao paso nin a glorieta próxima. Isto crea situacións perigosas para nós, as nosas familias e todo o persoal do colexio. Preocúpanos especialmente porque onte ao mediodía ocorreu un accidente, xusto diante da porta do centro. Isto fainos pensar que se non se toman medidas podería pasar algo aínda máis grave. Por iso, pedimos ao Concello que actúe para mellorar esta situación e evitar posibles desgrazas. En concreto, solicitamos a instalación de reductores de velocidade, badenes e semáforos, a colocación de sinais claras que indiquen a proximidade dun centro escolar, a sinalización visible e adecuada e maior control do tráfico nas horas de entrada e saída ao colexio. Cremos que estas medidas axudarán a que o noso entorno sexa máis seguro para todas e todos. Moitas grazas por escoitarnos e por traballar para mellorar este concello. Bueno, moitas gracias polas vosas aportacións, que son, sin lugar a dúbidas, moi interesantes. Esa conservación do que é o paseo marítimo e que tamén reflexabades na vosa moción, que era moi interesante e moi relacionada con todo isto, hai que decir que nos o proxecto do skate park dende o Concello, é verdad, tedes toda a razón, o aparcamos un pouquiño, o reformamos o skate park, pois non do xeito que o mellor vos queríades polo que me estades a expoñer, e a verdade é que deixamos un pouquiño así no olvido o tema do skate park, pero vamos a retomar, porque entendo que vos apetece moitísimo que retomemos o skate park no Paseo Marítimo do Burgo, porque chegamos a un acordo coa Xunta de Galicia no que se iba a facer un grande skate park, que creo que vai ser dos mellores que poida haber na nosa contorna na Universidade Laboral, sabedes? Onde están as piscinas da Laboral, pois aí se vai a facer un grande skate park. Pero sí é certo que ahora, escoitándovos, me facedes pensar que o que xa tiñamos, que ademais era pioneiro no Paseo Marítimo, pois vamos a tratar de recuperar un proxecto que tiñamos para telo nas mellores condicións posibles. Si é viable, pois tamén a súa cuberta, pois así o faremos e, bueno, pois que sirva como complemento a esas canastas e a esa pista multideporte que temos moi próxima, que, bueno, pois tampouco estaría nada mal, efectivamente, que as poidéramos cubrir. En o que atinxe a seguridade non só do colexio da Ponte Pasaxe, sino de todos os colexios, o primeiro que temos que pedirlle aos conductores é a máxima precaución cando pasan por unha contorna onde hai centros educativos. Ata aí moi pouco, no Concello de Culleredo, tivemos unha baixa importante de policías locais, pois de ter 30, fixadevos, pasamos a ter aproximadamente 12 policías locais, o cal non significa que os 12 estén conxuntamente no mesmo día na rúa, sino que os turnos son o mellor de 4, 5 ou 6 policías. Nestes momentos incrementamos a plantilla da policía local
en torno a 24 efectivos, co cal nos é moito máis fácil o ir xa progresivamente dispoñendo de policías locais nas portas dos colexios, o cal pois sempre impón un poquinho máis de respeto a aqueles que queren incumprir as normas de tráfico, que por desgracia todavía siguen sendo moitos. Onte me levei, e o teño que recoñecer, un grande susto con ese vehículo que chocou contra o vallado do voso colexio, bueno, o vallado da acera que protexe os peóns do voso colexio, porque o impacto foi moi importante, e a pesar de ter esa barrera arquitectónica como é a valla, pois a sorte foi que efectivamente non había ninguén nese momento pola beirarrúa, porque houbera seguramente sufrido un impacto importante e unhas consecuencias que ningún de nós queremos. Nos vamos a facer un investimento na zona próxima ao Colexio Ponte Pasaxe cunha inversión aproximadamente de 1 millón de euros, e precisamente dentro dese investimento que vai dende o voso colexio ata a policía local, que me imagino que todos saberedes onde está, se van a reformar todas as beirarrúas que hai nesa zona, e tamén hai un plan específico para mellorar a seguridade no entorno do colexio. Co cal non vos podo decir que esa medida vai a ser nin en un mes nin en dous, que todos temos prisa porque así sexa, pero sí que é unha obra que en breve pois se vai a contratar, e tal e como destacaba algún compañeiro voso antes, creo que do Colexio Isaac Díaz Pardo, pois o igual que estábamos facendo en toda a avenida de Vilaboa, pois vamos a principiar xa agora pola avenida de Fonteculler, con facendo especial fincapé no voso centro educativo, e continuar xa ata o Burgo para toda esa zona onde hai unha maior afluencia de veciños e de veciñas, pois que poidan ir dunha forma segura. E non só segura, sino que aquelas persoas tamén que teñen algún impedimento físico, que teñen que ir en cadeira de rodas ou que teñen algún problema tamén de mobilidade, pois non se vexan coartados a hora de salir dos seus domicilios por mor de que as beirarrúas non cumplen a normativa. Creemos que iso tamén é moi importante, e todos e todas, nese sentido, debemos de ter unha sensibilidade especial. Así que moitas gracias pola vosa proposta. Lóxicamente, atendo o rogo, inmediatamente o que podamos facer xa o faremos xa, e despois esperaremos a que esa obra cumpla os obxectivos que todas e todos esperamos. Moitas gracias. Grupo político do Colexio de Tarrío. Expoñan o seu rogo ou pregunta, por favor. Bos días, señor alcalde. Os nenos e nenas de Tarrío vimos observar varias deficiencias nas instalacións deportivas do concello. Goteiras, humidades, pistas e redes en mal estado, canastas descolocadas. Por exemplo, nas instalacións próximas ao Centro Eduardo Blancamor, no Parque Europa, Alvedro. Xa temos coñecemento de que se van levar adiante algunhas, como en Tarrío. Solicitamos continuar coas reparacións e o mantenimento xeitados das nosas instalacións deportivas, para previr deteriores maiores. E, por outra banda, gustaríanos saber cales son as próximas actuacións que se esperan para a mellora das instalacións deportivas do Concello. Moitas grazas. Co permiso, alcalde, sí. Bueno, pois alegrame moito esta pregunta, porque, efectivamente, as instalacións deportivas do Concello de Culleredo adoecían ou adoecen todavía dun mantenimento máis exhaustivo e máis concreto para que poidades disfrutar dunhas instalacións todavía mellores das que vamos a ter. E un claro exemplo pois é o Polideportivo de Tarrío. O Polideportivo de Tarrío é, digamos, o buque insignia deste concello, porque cando eu non era tan neno como a vos, pero case que pois estaba a construir ese pabellón, un pabellón que bueno, pois ao largo do tempo sufriu algunha que outra reforma e que neste momento pois xa non dá máis de sí. Co cal, pois, como xa saberedes, inicialmente hai unhos anos íbamos a facer un proxecto, a moitos vos sonará as dichosas guerras que estamos a sufrir, unha delas, como foi a guerra de Ucrania, pois sempre traen consecuencias económicas, os costes de todo que chega ás nosas mans, alimentos, gasolina, materiais, etc., pois sempre por mor dunha guerra se ve incrementado, e nós non tiñamos o presuposto suficiente para soportar o arranxo do polideportivo, co cal a empresa que gañara a obra pois tuvo que deixar de facela porque non chegaban os cartos para elo. E despois os concellos pois temos moitas dificultades para dispoñer de cartos cando non chegan, porque temos que facer plenos como o de hoxe para poñernos de acordo entre nós
e dotar presupuestariamente todo eso. Agora sí que o pabellón pois, conta con 1.300.000 euros aproximadamente para o seu arranxo. Creo que vai a ser un arranxo integral, o sea, vai a ser unha reforma total do que é o pabellón. Pero non nos podemos quedar aí, efectivamente, como vos ben indicades, hai moitas instalacións que ás veces pois, parece que son do Concello, pero non o eran, como as pistas polideportivas que hai no polígono de Alvedro, onde xa agora son nosas e tamén as vamos a arranxar, porque creo que vos gusta moito disfrutar desa contorna, dese entorno, e, bueno, todo que as infraestructuras deportivas pois se van a mellorar absolutamente todas. Porque no pleno, un pleno como o que estamos a vivir no día de hoxe, cos concelleiros e concelleiras do Concello de Culleredo, se trouxo a cuantía económica necesaria para poder acometer as obras máis urxentes dentro de todas as instalacións deportivas do noso Concello. Co cal, calquera instalación deportiva que adoeza de mantemento ou dunha reforma vai a ser arranxada, sin entrar a definirvos concretamente cal delas, prácticamente a súa totalidade. No campo de Tarrío, que tedes detrás do vosso colexio, pois xa se dotou de césped artificial, tan só nos queda un campo de fútbol para dotalo de césped artificial, que é o campo do fútbol de Portadgo, que tamén se vai a facer, ampliacións en algúns vestuarios que ás veces pois, nos quedamos curtos no número de instalacións de vestuarios nos centros polideportivos, e, bueno, pois vamos a ir nesa línea que tamén indicades e que nos alegra que o digades, e a ver se neste verano pois podemos estar acometendo xa as obras máis urxentes para que cando empecedes o colexio no próximo curso 2026-27 pois teñamos case que rematadas todas as obras nas instalacións. Vale? Moitas gracias. Grupo político do Colexio Isaac Díaz Pardo. Expoña o seu rogo ou pregunta, por favor. Grazas, señor alcalde, por cedernos a palabra. O noso primer rogo é restaurar a escultura da Espada da Rosa. A escultura da Espada da Rosa é unha obra emblemática inaugurada hai 35 anos, no Paseo do Burgo. Dá conta da historia templaria do Concello e do compromiso coa paz, representada por dúas rosas vermellas das que xa só queda unha. Na actualidade, a escultura, creada polo veciño de Culleredo, Xosé Rei Lago, está desconchada e acumula óxido en moitos puntos. Sabemos que máis dunha ocasión se falou dela e da súa restauración neste pleno, pero nunca se viron os resultados. Cremos que é unha obra que debe conservarse porque representa Culleredo e pensamos que debería facerse pronto, aproveitando que a artista que a elaborou aínda vive e podería aportar as súas indicacións. Por iso, rogámoslle que teña a ben de introducir este punto nos seguintes plenos, para darlle saída á súa restauración. Estamos preocupados polo estado da pista deportiva do Parque Europa e polo Paseo dos Parrulos. O pavimento de ambas as dúas instalacións está deteriorado como consecuencia aos temporais que afectaron a Culleredo nos últimos anos. A rede que rodea a pista non está mellor. Os balóns saen fora continuamente creando molestar entre os condutores e veciños. As nosas familias tamén están preocupadas porque corramos detrás da pelota e suframos algún accidente. O chan é perigoso e varios nenos caeron sufrindo fracturas. Por todo isto, pedímolles que teñan a ben incluir este punto en futuras reunións coa fin de dotar de orzamentos para a súa reparación. Pois principiamos polo final. O Polideportivo descuberto da Plaza Europa, xa no pleno municipal do Concello, todos os grupos acordamos o arranxalo, co cal xa hai unha dotación presupuestaria e un proxecto para a mellora da plaza. Non sei se son en torno a 500.000 euros, era o que precisaba xa esa plaza, esa instalación deportiva para o seu arranxo. Nos queda, cando nos concellos, pois temos unha obra que con esa cuantía económica tan elevada, cando pasa dos 15.000 euros, ou en algúns casos dos 40.000 euros, temos que proceder o que lle chamamos a licitación, que é pois, as características da obra que se van a facer, colgalas nunha ventana que hai en internet para que todas as empresas que se dedican a facer ese tipo de obras, pois en igualdade de condicións, poidan presentar as súas ofertas para mellorar esa plaza.
Entón, nestas semanas, pois espero que xa se faga esa licitación, o que significa que as empresas poidan presentar as súas ofertas para, antes de que finalice o ano, poder ter arranxada, como ti ben indicas, esa plaza que xa necesita dunha mellora importante e que, ademais, que creo que é das que máis uso ten en todo o noso concello. En tanto en canto o Paseo dos Parrulos, xa hai un proxecto tamén, igual que o que vos decía anteriormente, co cal que eu creo que neste ano podamos estar xa en disposición de atender a unha demanda que, ademais, se ve reforzada polo que nos decides no día de hoxe, que é moi de agradecer, de verdad. E da espada, gracias, alcalde. A espada, pois, o Departamento de Patrimonio e de Cultura do Concello, esa espada foi encargada polo anterior alcalde, don Julio Sacristán de Diego, para o Departamento de Cultura, para que o mestre orfebre, que o señor Rei, pois, poidera, tras un diseño e un patrón que se fixo dentro do Concello, pois, poder facer esa maravilla, que, lóxicamente, temos que, nestes momentos, contratar a persoal cualificado, que, ainda que, efectivamente, pois, o señor Rei todavía está entre nós, pois, poida darlle o visto bon a esa tarefa que temos que facer. E, como sabedes, estamos arranxando nestes momentos o paseo marítimo, todos o que son as baldosas, dende Fonteculler, dende a Laguna, ata chegar ao Burgo, e o que vamos a facer, pois, xa en breve, é desmontar o que é a rosa para levala para unhas instalacións municipais que a poidan evaluar e todos aqueles elementos que se foron deteriorando e que fomos recuperando a través dos servicios municipais, pois podelos ou ben facer unha réplica de como era inicialmente desos elementos, ou os que poidan servir para restaurar, que dubidamos de que poidan servir, porque, como sabedes, a salitre da auga da ría, as corrientes de aires próximas ao mar, pois sempre desgastan moito máis os materiais, do tipo que sexan. Co cal, o que intentaremos é o que poidamos mantelo ao 100%, e o que teñamos que facer como réplica, como no Concello temos o debuxo original de como era esa espada con esas rosas, pois podelo facer exactamente igual, e teríamos que, se o señor Rei, pois porque é unha persona maior, pois non nos pode axudar físicamente, pois que o poida facer supervisando a esos outros mestres orfebres que nos poidan botar unha man a recuperar un emblema do que é o noso paseo marítimo. Así que así faremos, de acordo? Gracias. Rematados os temas da orde do día, damos por finalizado o acto, pero non sen agradecerlles a todos os centros e as súas representantes, a súa presenza e aportacións. Así mesmo, dicir que foi un honor poder contar hoxe coa presenza do señor alcalde de Culleredo, ao que queremos encomendar as nosas propostas. Esperamos que as teña en consideración e que poidamos gozar o antes posible das melloras que presentamos. Grazas por todo. Anticípome propoñéndolles que rematemos o acto cun gran aplauso. Non se esquezan de que a continuación responderemos as preguntas dos xornalistas. Feliz fin de curso a todos. Ola, bos días. Son Xoán, xornalista de Tarrío. Sabemos que vostede é representante do Concello no Consello Escolar de Tarrío,
Quereríamos que nos comentases a súa valoración desta experiencia. Ola, bo día a todas e a todos. Pois sí, como ben di, son a representante nos consellos escolares do Concello. Bueno, a miña experiencia no Consello Escolar de Tarrío é moi boa, síntome moi acompañada. Ademais, gustame moito ir porque tanto os profesores que ali están representados como as nais e pais pois me fan chegar as vosas inquietudes, as vosas necesidades do día a día e creo que, bueno, xuntos intentamos buscarlle solucións e que poidades estar o mellor posible nos vosos centros escolares. Así que, bueno, vou encantada. Vale. Moitas grazas. Adeus. Grazas a ti. Grazas por dirixirme a palabra. Quería preguntar se algunha das propostas que acabamos de falar hoxe se van a levar a cabo para o futuro. Pois unha pregunta moi interesante, como tamén a anterior que contestou a concelleira de Educación. Pois sí, quería decirvos que todas as propostas, creo que nos últimos anos, que se fixeron por parte dos centros educativos, dos colexios, de todos e todas vós, algunha non saliu adiante, pero era moi interesante. Nesta ocasión, me gustou moito que houbera o consenso entre todos os grupos que representades os colexios, porque independentemente de que unha tivo máis apoios ou outra menos, todas saíron adiante. E son propostas que creo que son moi interesantes, que eu trasladarei aos servicios técnicos municipais, como esa instalación de xogos infantís adaptados, que todos os proxectos novos de parques infantís do noso Concello pois xa levan esa particularidade de ter xogos adaptados, me parece interesantísimo, pois ese alumeado e esa mellora que temos que ter en todas as beirarrúas do noso Concello, porque temos baldosas moi antiguas, ou facía unha defensa moi boa o Colexio Isaac Díaz Pardo desa moción que nos presentaba o Colexio Ponte de Pasaxe, porque hai beirarrúas que están moi deterioradas, que a xente, sobre todo maior, tropeza e cae, e temos que facer unha labor de mantemento moi importante, e lóxicamente, pois, en breve se verá como vai haber empresas que empecen en elo. E despois o arranxo das paradas de autobús, pois, bueno, non é unha competencia do Concello de Culleredo, nin de ningún concello, o ter que dotar de paradas de autobús, porque o transporte é unha competencia que ten a Xunta de Galicia, pero hai unha moi boa relación entre todos os concellos e as outras administracións, e, inda que a veces tardemos máis ou menos, lle solicitaremos, porque así nos lo fixeron saber, un número determinado de marquesinas para que poidan atender, en primeiro lugar, o que no día de hoxe, dende o CEI de Tarrío, nos vides de reclamar, non? E outras moitas cousas. Bueno, pois as actividades ao aire libre, o que sí temos que facer é escoitar o que nos dixéchedes, porque estou completamente de acordo que a parte da dinámica que poida haber das diferentes entidades deportivas do Concello, en fútbol, balonmano, baloncesto, judo, cantidade de modalidades deportivas, tamén dende a área de xuventude do Concello de Culleredo, pois todos os veráns, aparte de facer campamentos de verán, pois facemos campamentos con todo este tipo de actividades, pois para ensinarvos a remar, para ensinarvos vela, para ensinarvos como cuidar o noso patrimonio e facer grafitis responsables, sin atentar contra o patrimonio municipal. E o mellor o que estamos a fallar é en decirvos a todos e a todas cando empezan esas xornadas, porque son moi interesantes, e o tema da comunicación, e ti que eres xornalista, pois é interesantísimo que demos esa promoción, porque, a ver, hai moitas propostas para facer deporte ao aire libre, non tantas como nos propuxéchedes no día de hoxe, pero sí que, por parte, como digo, do Concello, organízanse moitas durante o verán. Así que vos faremos chegar aos diferentes centros educativos para que vos poidades apuntar ou, cando menos, estar aí atentos e atentas a todo o que se poida facer no verán nas diferentes parroquias do Concello. Así que sí, me teño que comprometer. Teño a sorte neste ano de que moitas das cousas que me pedichedes ou que pedichedes e que transmitichedes neste pleno pois xa están prácticamente en marcha e, bueno, pois no pleno do ano que ven evaluaremos se cumplimos ou non, porque creo que no do ano pasado non cumplimos todo o 100%, así que xa houve aí algún tirón de orellas que o terei moi en conta para cando menos no do ano que ven, pois que cando veñen os vosos compañeiros, pois, bueno, pois nos digan que o fixemos. De acordo? Gracias.
día, señor alcalde. Quería preguntarlle que lle parece que todos os nenos e nenas colaboren para facer do noso concello un lugar mellor. Bueno, pues mira, a mí me parece que todos os nenos e nenas que vivides hoxe en Culleredo, a diferencia de hai unhos anos, decía que os nenos e nenas que hoxe estades aquí, os mozos e mozas, sodes todos veciños e veciñas de Culleredo, a diferencia de hai unhos anos que cando se foi poboando o noso concello, que éramos inicialmente 8.000, 10.000 personas, e non hai moito tempo. Eu lembro que eu traballei na emisora municipal no ano 93 e decía nos meus programas de radio que éramos un concello de 12.000 habitantes, fíjate. Hoxe temos 32.000 habitantes, e prácticamente a totalidade de vós sodes xa veciños e veciñas de Culleredo. Entón, é moi importante todas as aportacións que vos podedes facer, porque sodes os que realmente nacíchedes aquí, vos criáchedes aquí, estudiáchedes aquí e realmente queredes o concello como se ten que querer, nacendo nel, vivindo nel. Co cal, todas as aportacións que me facedes son moi significativas, porque veñen de coñecer o concello donde un nace, donde un crece e donde un creo que vai a facer os seus plans de vida. Así que, noraboa de corazón vos lo digo, porque quen vai a facer grande Culleredo sodes todos e todas os que estades aquí, os que xa vos adiantaron en algún que outros plenos, pero tamén os que veñen detrás. Gracias. Que motivos che levaron a presentarte como alcalde do Concello de Culleredo? Bueno, pois o principal motivo que creo que ten que ter unha persoa cando se presenta alcalde do seu concello é quererlle o concello, ter un vínculo, como vos decía anteriormente, con este concello. A miña familia, por parte do meu pai, pois era toda veciña de Culleredo, sobre todo a miña avoa, pois que naceu aquí nesta parroquia, logo se foron a vivir a Almeiras. E despois tamén había unha cuestión que eu teño que agradecer. Como vos decía, pois eu empecé traballando neste concello. Teño ora 53 anos, pois con prácticamente 21 anos. Estaba simultaneando pois o traballo na radio con os meus estudios de magisterio. E, bueno, a verdade é que de coñecer tanto as parroquias, de coñecer tanto as persoas, de ir a un sitio, de ir a outro, de falar, de coñecer pois o que pedían os veciños e todas estas cuestións, pois a mí me animou moitísimo a, nun momento determinado da miña vida, presentarme ás eleccións do que é realmente o meu concello, que é Culleredo. Entón, ese sentimento o teño e o ánimo sempre de, espero que con máis acertos que errores, pois poder axudar a que todos vós pois teñades a mellor calidade de vida posible, que eso é do que se trata, de que todos vivamos o mellor posible. Gracias. A ti. Sí. Vale. Bueno, no, pero mira, me están diciendo que esta pregunta tenía doble sentido, que era para mí y para Yago. Y entonces, como Yago también se presentó alcalde, vamos a hacerle la misma pregunta. Adelante, Yago. Presenteime porque estou preocupado pola situación das instalacións deportivas, das áreas verdes e polas estradas no concello. Entre outras cousas. Vou todos os días camiñando ao colexio dende a zoa da ría e utilizaba unha ponte de madeira para salvar a vía do tren. Hoxe en día non o podo facer porque está moi deteriorada. Tamén me atopo con lousas rotas nas beirarrúas e as estradas non están mellor. E sobre todo presenteime porque quero ver Culleredo co esplendor co que o coñecín. Pois xa temos algo en común. Hai unha razón de peso para que Yago fora alcalde e é mellorar o seu concello. Así que ese fortísimo aplauso para él. Creo que non hai máis preguntas destos xornalistas que sempre son tan necesarios despois dos plenos. Sempre podedes ler o xornal o día seguinte e son os periodistas
os que nas súas crónicas acerca do pleno de Culleredo, de calquer outro pleno, pois van a ter a maior objetividade sobre todo o que se fala aquí, porque a veces discrepamos entre nós, pero o xornalista sempre vai a puntualizar con moita objetividade, con claridade, sin posicionarse nin a favor nin en contra de ninguén, o que considera que é a objetividade do pleno e os obxectivos se cumplen ou non. Así que tamén noraboa aos xornalistas que no día de hoxe nos acompañaron, noraboa a todos e a todas os que estades aquí e, sobre todo, tamén a comunidade escolar dos diferentes centros educativos, os mestres e mestras, os profesores e profesoras que, bueno, pois tamén colaboraron moitísimo en facer esta xornada posible e, de verdad, moitas gracias a todos e a todas. O meu aplauso é para vos. E agora, se vos parece, pues vamos a facer a entrega de diplomas a todos os concelleiros e concelleiras e a todos os colaboradores e colaboradoras. Moitas gracias. Non vos vallades,